creo que despois dun partido tan intenso como o do mércores, no? Intenso polo ritmo, por todo o que aconteceu e pola prórroga, ademais, bueno, pues estes 2 días ou estes 3 días previos ao partido son, bueno, un traballo de recuperación, de que a xente chegue o mellor posible ao domingo, e a impresión é que, bueno, que estamos ben, non? Se há algún golpe de algún futbolista e tal, pois que está todo o mundo disponible para o domingo. Hai que ter moita precaución, non? Sobre todo despois do partido do mércores, bueno, falar do rival, ver cousas do rival, pero sobre todo recuperarnos ben nós, incidir en aquelas cousas que fixemos ben en estes 2 partidos, en aquelas que non fixemos tan ben, preparar, bueno, con menos tempo do habitual, un partido de liga, non? Normalmente tes máis sesións para preparala, pero, bueno, esta é un poquinho máis corta, pero tamén os partidos nos dan ese nivel de competitividade que creo que nos ven ben ahora mesmo como equipo. Creo que son 2 derrotas diferentes, non? Creo que primeiro porque son en diferente competición, e segundo porque creo que as sensacións de unha e de outra tamén son diferentes, non? En canto ao rendimento propio, en canto a como sucederon. Entonces, bueno, repito, quedándonos co bo dos 2 partidos, co malo dos 2 partidos, e intentando, pues, corregir eses erros que nos están penalizando tanto, e creo que seguir na mesma liña que estamos a nivel ofensivo. O partido de Palencia nos deixou preocupados a todos, ou sobre todo a min, porque, bueno, non vin un equipo recoñecible, non? É dicir, outro día perdes tamén co Zamora, pero en Bergantiños recoñecible, non? Bergantiños con personalidade, que por momentos atacou moi ben, que tamén cometeu algúns erros, sobre todo a nivel defensivo, pero é o equipo que se acerca máis ao que queremos ver, non? Eu creo que falta esa continuidade, non? De ser capaces de demostrar, pois, o bo nivel de unha hora de partido do Zamora ou de unha hora de partido co Avilés, bueno, pois ser capaces de demostralo con máis continuidade, non? Aí é cando realmente te das conta de que o equipo si vai tendo a súa personalidade propia, cada vez está mellor formado, mellor traballado, e, bueno, é que compite mellor e que vai a sacar mellores resultados. Bueno, a verdade é que estou moi satisfeito, non? Xa lle dixen tamén ao plantel, eu non tiña dúbidas de que o nivel dos 19 e 20 xogadores que temos en plantilla é moi parexo. É certo que por un under por chegar lesionado, non, e sin poder xogar ningún partido de pretemporada, pois prácticamente non estaba participando. Me ixus un pouco por, bueno, cando chega este tipo de futbolistas novos, non, xóvenes, que lle ves potencial, pero que queres, bueno, que vaya entrando pouco a pouco na dinámica do equipo, que collan outra responsabilidade, pero creo que os 2 deron un paso ao frente importante o miércoles, bueno, pois igual que pudo dar Sellés ou incluso Dieguito, tal, para, bueno, pois para contar para o domingo, e probablemente varios deles estén o domingo no equipo, non? É un rival moi peligroso, non? A Ademais está nun moi bon momento, leva 9 puntos de 12 sumados, unha gran victoria ante un dos máximos favoritos da Liga na súa casa por 0-4, bueno, un equipo de moita xuventude, de moito talento, de moita velocidade, bo físico, bueno, un rival que nos vai a exigir, estou convencido que moitísimo, non? Porque os vin e porque teñen moito potencial. Sí, eu creo que por xuventude, por talento, creo que, bueno, é outros dos que vai pelear playoff seguro, é un dos favoritos para ascender en este grupo, pois tamén creo que vai a ser, sí. O partido do Zamora pode ser un bo exemplo, non? É dicir, probablemente sexa un equipo aquí que tamén quera ter iniciativa, que quera atacar, bueno, eles se ven en esa obligación, non? De por ser filial de na categoría na que están, que veñen de primeira ref, pois se sinten favoritos. Creo que por ese lado van a vir en ese mismo perfil que vivimos no partido de Copa, e nós temos que, bueno, facer esas cousas que fixemos ben, non? Discutir o balón, buscar tamén a portería contraria, fomos capaces de adiantarnos, bueno, e mellorar na parcela defensiva, non? Eu creo que iso é o noso debe, que creo que si somos capaces de dar o nivel con balón que dimos o miércoles e subir o nivel sin el, pois podemos ganar o partido. O partido do miércoles é dos de máis miga que eu me vivín, non? En todos os sentidos, é dicir, no sentido do xogo, no sentido de quedarnos en superioridade numérica, de como utilizamos, no sentido incluso mental, de estado de ánimo, bueno, de moitas cousas que se viviron ese partido, que creo que
así tamén o comentei co equipo, que nos teñen que facer medrar, non? De saber manexar diferentes situaciones, diferentes momentos dos partidos, momentos que estás mellor, momentos que estás peor, pero estar competindo sempre, non? Eu creo que nos vai a vir moi ben como grupo ese partido do mércores. Bueno, vamos a ver se xa 3 días despois ou 4 días despois somos capaces de todo iso que analizamos xuntos leválo á práctica no partido, non? Por momentos sí, creo que por momentos necesitamos menos corazón, ser máis fríos, bueno, situacións nas que a veces eres capaz de ter o balón e non tes por que progresar si estás cómodo con ele, si estás facendo que o rival lle coste roubalo, bueno, botarlle moita máis cabeza a veces ao fútbol e menos testiculina ou, bueno, estas cousas que a veces eu creo que nos faltou máis cerebro, máis lectura de partido e menos do outro. A ver, eu creo que temos que saber aillarnos un pouco de vivir 2 derrotas en 4 días, porque hai que ter en conta que son 2 competicións diferentes, non? E que a unha eliminatoria, pois, como creo que tal e como caeu dun lado, pudo caer do outro, ser máis críticos co que pasou en Palencia, bueno, retomar a Liga, agora xa non vamos a ter Copa, retomar a Liga ao 100%, é verdade que nos serviu para ver a futbolistas que estaban tendo menos minutos, como dixemos antes, por diversos motivos, e creo que iso é algo que temos que sacar positivo destes días, non se sacan as cousas máis positivas sempre cando ganas, non? Hai que saber ser analítico, ser autocrítico cando perdes, e desde aí, bueno, pois tes outra vez a oportunidade de un partido de Liga, de gañar como local outra vez, e seguir medrando. Creo que esa é a mentalidade que temos que ter.